Imos coa información deportiva. Nova oportunidade para o Rotogal de sumar o seu primeiro triunfo do 2026. Os boirenses visitan o SUAC Canarias co obxectivo de vencer para non caer máis postos na clasificación. O voleibol será unha das disciplinas que protagonizarán o calendario deportivo desta fin de semana. A Superliga 2 desenvolverá a súa 14ª xornada na que o Rotogal deberá desplazarse ata as Illas Canarias. Nesta ocasión os boirenses mídense ao SUAC Canarias, un duro rival que lle pisa os talóns na clasificación do Grupo A. O equipo adestrado por Adrián Alves chega a este encontro coa meta de amosar sobre o parque unha boa versión, tanto en defensa como en ataque. Os boirenses regresaron á competición a pasada fin de semana cun encontro de gran intensidade ante o CID Jovellanos, onde os erros penalizaron os do Barbanza e os levaron a sucumbir por 2-3 ante os asturianos. Logo desta semana de adestramentos, Alves puliu aspectos do xogo para recuperar esa efectividade que levara os boirenses a ser un dos mellores equipos do Grupo A. Agora o Rotogal ocupa o cuarto lugar na táboa ao estar igualado a puntos co CID Jovellanos e ten só un de marxe co SUAC Canarias, quinto, polo que a vitoria é fundamental para manter a súa posición ou incluso asaltar de novo o terceiro lugar, xa que o Jovellanos descansa esta fin de semana. Non o terá doado Boiro, xa que en fronte estará un equipo moi dinámico que ven de impoñer a súa lei na pista do Club Vigo Voleibol. No encontro da primeira volta, os boirenses xogaron a un gran nivel para deixar o triunfo na cachada por 3-1, nun partido máis disputado do que reflectía o marcador. O Rotogal agarda regresar das Canarias cun novo triunfo que o SUAC non venderá barato. O domingo ás 12 do mediodía, hora local, veránse as caras no Carlos García San Román, o SUAC Canarias e o Rotogal Boiro Voleibol.